Son Antonio Caíro, que xunto con Margarita Teijeiro formamos o grupo, a Asociación de O Fallado de Memoria, que realizou este traballo de Resonancias do Pasado, que é un xogo de traer a imaxe do pasado, dun pasado vilagarciano, hacia a actualidade, sobre a Vila García dos anos 20 aos 80, basándose en películas domésticas gravadas por distintas personas, tanto de Vila García como veraneantes, ou xente que pasou por Vila García, ou incluso xente da Royal Navy que viñan cada ano a este pueblo e gravaron boas imaxes. Nos na MICE xa estuvemos desde o primeiro día, xa que o ano seguinte de que empezou este festival a funcionar, nos o Fallado en sí ganara o certamen de espiello alá en Huesca, nos Pirineos Oscenses, e formou parte daquel primeiro MICE de encontro entre Espiello e Santiago, non? E xa participamos en 2 veces máis, polo que é un sitio que en realidad como unha casa onde gusta volver de vez en cando a estar presente. A min gustaríame que todo se entrelazara, que uns festivales visiten outros espacios, todo o mundo poda chegar e alcanzar. De feito, un festival etnográfico non é unha cousa moi común en este país, tan poucos que hai especializados en este tipo de material.